A Xunta levou a cabo un novo consello, anunciaron o apoio ás empresas exportadoras ante o contexto internacional, aprobaron un novo decreto de formación profesional e destacan o descenso de consumo de alcohol, tabaco e cannabis entre a mocidade galega. A Xunta de Galicia reforza o apoio ás súas empresas exportadoras ante a situación internacional. O presidente Alfonso Rueda anunciou o seguimento das 600 empresas galegas que venden ao Oriente Medio e a convocatoria da Mesa de Apoio Logístico para avaliar os posibles efectos do contexto global e tamén o comercio con Estados Unidos. Hoxe acordamos, ao explicar a conselleira, reforzar o seguimento das 600 empresas galegas que actualmente exportan en maior ou menor medida a Oriente Medio e tamén convocar a chamada Mesa de Apoio Logístico. Oriente Medio é un mercado cada vez máis relevante para Galicia. Nos últimos anos duplicouse, casi triplicouse as exportacións a estes países e, ademais, todo isto, moitas consecuencias que todos temos na cabeza, pero creo que unha das máis salientables é que aínda é máis acuciante chegar canto antes á autonomía enerxética. No ámbito educativo, a Xunta aprobou un novo decreto de formación profesional que dá máis flexibilidade, conexión co tecido productivo e maior impulso á investigación e á innovación, preparando aos alumnos fronte aos retos do mercado laboral. O decreto introduce novas figuras docentes, promove dobres titulacións internacionais e facilita o recoñecemento de créditos coas universidades galegas. Somos a primeira comunidade autónoma en prohibir as bebidas enerxéticas menores de idade, os vapeadores, pero isto se engade, esta medida, e probablemente sea a consecuencia de que levamos anos traballando especialmente con programas específicos nos centros educativos, nos lugares onde hai mocidade, para previr, cando se producen, intentar rebaixar as conductas adictivas. Por outra banda, segundo a enquisa Estudes 2025, Galicia presenta unha tendencia á baixa no consumo de alcohol, tabaco, cannabis e bebidas enerxéticas entre estudantes de 14 a 18 anos, con uso problemático de internet tamén por debaixo da media estatal. A Xunta reforza a prevención coa Lei de Protección da Saúde de Menores, prohibindo bebidas enerxéticas e vapeadores a menores e impulsa programas educativos e deportivos que fomentan hábitos saudables e o uso responsable das tecnoloxías.